Bueno, pois imos explicar unha funcionalidade nova que imos implementar tanto en Hesgando como en Hesgandroid para levar unha planificación mellor das visitas a partir da facturación. Entón, isto que nos vai permitir é saber se facemos as granxas que temos previstas de facturar, se non nos facemos, e indicarlles o día de cando se lles vai e nos servizos onde dispoñamos dela, pois facer unha folla de visita. Entón, o fundamental desto é que a facturación de servizos sea correcta, vale? Entonces aquí é de aquí é onde parte todo. Vamos ver como temos aquí configurado pois dúas explotacións que farei, neste caso eu, no mes, e as dúas, pois, unha doulle servicio de alimentación, a outra doulle servicio, doulle servicio de xestión técnico-económica e a outra doulle reproducción, alimentación e xestión, vale? Entonces, digamos que partimos desta base de que en Casaeiras fago unha visita ao mes de alimentación, unha visita ao mes de xestión, dúas de reproducción, unha alimentación e unha de xestión en granxa de probas. Vale, unha vez tendo configurado esta parte, xa nos imos á parte do Hesgandroid para ver como podemos facer a planificación desas visitas. Bueno, pois agora vamos a ver a parte da xenda das visitas do Hesgandroid. Entón, ímonos ir ao botón de recibir. E aí ponemos o noso usuario e contrasinal e damos de acceder. Isto o que fará será baixar a configuración da facturación que tiñamos preconfigurada de antes e se houbera, pois tamén as visitas que tiñamos configuradas no Hesgando. Vale, entón desde aquí tamén poderemos seleccionar a explotación da cal que iramos baixar pois as visitas que xa teñamos, as follas de visita que xa teñamos en alimentación, reproducción, xestión, etc. Vale, simplemente seleccionando a explotación, marcando o que queiramos, dándolle o intervalo de datas, descargaremos a explotación, descargamos as follas de visita que nos interese descargar que despois queramos ver. Vale, non imos facer, vamos a pasar directamente á axenda. Bien. Na axenda vemos que temos forma de calendario para poder configurar aquí directamente as visitas que queramos asignar pois no mes correspondente. Para iso solamente temos que pinchar no mes e aquí veremos as visitas, pinchamos no día e aquí veremos as visitas que temos nese día. Vale, entonces a configuración sería basicamente pulsar o día no que queramos dar a visita, por exemplo, o día 18, imos a configurar a nosa primeira visita. Pinchamos no símbolo máis do día 18 e aquí seleccionaremos a explotación a que lle queiramos configurar a visita, neste caso a granxa de probas, buscámola, seleccionámola e xa nos propón o servizo de xestión para dar a visita. Vedes que aparecen os datos de facturación. Aquí poderemos indicarlle de que servicio lle imos dar a visita. Vale? Se pinchamos un servizo que non temos configurada a facturación, vai nos salir 0. Vale? É dicir, que non ten configuración feita. Sin embargo, se pinchamos un no que si temos, vemos que si nos aparecen os datos de facturación dese servicio para esa granxa. Vale, entonces o único que temos que facer é pinchar o botón de máis e quedará a visita xa asignada para esa granxa ese día, nese servizo. Vale, entonces ahora poderemos facer, bueno, queda en azul, vale, o color azul é as visitas que están programadas pero que ainda non están feitas. Entón agora vamos a programar o resto das visitas, vale, pois vamos a coller o día 21, por exemplo. E no día 21 vamos a registrar outra visita para explotación para a granxa de probas. Collemos de novo a explotación. Seleccionámola.
e marcamos, vedes que xa nos ten posto marcado xestión técnico económica, vale? Damos ya a asignar e directamente pois vamos a asignar as outras dúas visitas que nos quedan para esta explotación neste mes, vale? Recordade que temos configurada doble visita neste mes en reproducción, entón vamos a volver a coller a granxa de probas. Vedes que xa nos sale configurado unha visita de 2 de reproducción, vale? Porque a alimentación e xestión xa foron asignadas, entón xa nos propón que fagamos a de reproducción e damos ya máis. Para poder meter a seguinte visita, pois facemos a semana seguinte, marcamos o día 30 e, igual que antes, seleccionamos a explotación granxa de probas e xa nos pon que é a visita 2 de 2, vale? De reproducción, que quedaría xa todo configurado, simplemente teríamos de que dar o máis e xa queda configurada a granxa de probas neste mes, vale? Xa non me queda ningunha visita para este mes para a granxa de probas. Si quixéramos comprobalo, simplemente pinchando nun día calquera deste mes, damos a máis e buscamos esa explotación. Vedes que xa non nos sale para seleccionar, porque esta granxa xa ten configuradas todas as visitas de todos os servizos para este mes. De acordo? Vale, como para este mes temos configurada outra granxa, non? Pois vamos a meter o día 21, que aparte da granxa de probas, vamos a facer unha visita tamén a Caseiras, por exemplo. Entón, marcamos Caseiras, que sí que nos vai permitir, porque ainda non están dadas as súas visitas. E xa nos pon xestión técnico-económica ou alimentación, que son as dúas que podemos facer, vale? Vamos a decir que é a de xestión técnico-económica. Damoslle o máis e xa temos configuradas dúas granxas para este día, vale? Entonces, podemos configurar varias granxas o mesmo día e nos aparecería o código de colores en azul, porque non temos feita ningunha granxa, de acordo? Si quixéramos facer, pois, hoxe, por exemplo, é hoxe día 18, pois vamos facer a visita. Pois marcamos o día que estamos visitando, marcamos a visita que é e indicamos que está realizada. Xa dende aquí nos vai a permitir facer a próxima visita, vale? Entonces, eu desde aquí vou poder configurar cal vai ser a próxima visita no próximo mes desta granxa, deste servizo. Entonces nos aparece un almanaque donde seleccionaremos o día no que vamos facer a próxima visita, aceptaríamos e a acción foi insertada, co cal imos comprobar se realmente, bueno, vedes que queda en verde, o sea, que é dicir que a visita foi feita, vale? E vamos ver se en junio, aí está, perfectamente, nos acaba de meter no día 18 a visita da granxa de probas de alimentación, como lle acabamos de configurar, vale? E a maiores de indicarlle que a visita foi feita e de programar a seguinte visita, tamén nos permite o programa, dende esa visita, meterlle a folla de visita correspondente do servizo que a teña. Vale? Neste caso, a folla de alimentación, nos aparecerán os datos da visita anterior, vale? O comentario da visita anterior, e nós desde aquí poderemos modificar ese comentario, poñer o que corresponda a esta visita, e indicar os valores desta visita en concreto, vale? Entonces vamos a meter 11 vacas en ordeño, unha seca,
Entonces, dámoslle a parte de abaixo a agardar. Vale, con isto quedaría metida a folla de visita desta visita, de acordo? Se queremos consultar a folla de visita dunha visita, simplemente, se a ten, pinchamos en hoja de visita e vamos ver como nos aparecen os datos da visita que acabamos de meter. Vale, é importante saber que estes datos se mandan automáticamente ao servidor online, tanto as follas de visita como as visitas, vale? Para recibilos hai que recibilos desde a parte de recibir datos, pero para enviálos envíanse automáticamente, vale? Non fai falta. O que non o fai é no momento, vale? Non pretendamos meter unha visita e despois ver xa engesgando que xa está a visita creada, nin nada desto, vale? El ten os seus tempos, porque é un teléfono móvil, porque hai conexións de datos, etc, etc. Así mesmo, doutra maneira, vemos que temos visitas feitas, se unha visita non estuvera feita na fecha que tiña que haber sido, o programa nos avisará. Por exemplo, esta visita, vamos a decir que non está realizada, vale? Entón, o programa nos avisa en vermello de que esa data tiña unha visita, pero que non foi realizada. Entonces, nos alerta en cor vermella. Vale? Entonces, esta sería a forma de introducir as visitas no teléfono, vale? Vemos que, por exemplo, esta de reproducción, aí temos os datos da folla de reproducción, que neste caso solamente é un comentario, porque esta é a folla que temos de repro. En xestión tamén ten os seus campos, vale? Entón, unha vez que marcamos outra vez que está visitado, pois veremos outra vez en verde. Entón, agora vamos a ver a parte de visitas no Gesgando. Bueno, pois na parte de Gesgando podemos ir ao calendario. Vale, aquí vedes que na xenda do técnico xa me aparecen as visitas que acabamos de configurar no teléfono. Vale, xa subiron, xa pasou o seu tempo e subiron á plataforma. Vemos que a visita do 18 de xuño, que tamén a asignáramos a posteriori, nos aparece. A facer doble clic vemos de que servizo é, de acordo? Vemos que ainda non está feita. E nas que se fixemos vai nos aparecer que si foi realizada, de acordo? E nesta, acordadevos que no do día 18 fixemos folla de visita. Entón, como era a alimentación, pois na parte da alimentación de follas de visita, se buscamos a granxa de probas, pois vemos que aquí temos a folla de visita que fixemos para dentro do teléfono para esta granxa, de acordo? Pois nada, isto é a parte de Gesgando, onde poderedes levar tamén o control das visitas que fagades.